Pasa? Vou ter que agardar moito máis a que... Que fai aquí? Viña a falar con vostede. O meu tempo vale moito para gastalo en lerias co servizo. Nin para gastalo falando do seu fillo. Acaso el non vale 5 minutos? Vai buscar a Valichan. Sabe que lle digo? Que hai maneiras mellores de recuperar o seu fillo. Sen comprar aos veciños de Sant Antonio de Louredo, sabe? Ainas, ilumíneme vostede, porque eu non as coñezo. E non lle importará presente, non? Por favor. Mire, vostede non coñece o seu fillo, sabe? Sei delo que teño que saber. Que te inmudo como un carneiro. Iso é non saber nada. Ah, coñece vostede mellor. Se leva 4 días en Louredo. Santo Antonio de... Tanto ten. Tanto ten, non? As cousas polo que vale. E o seu fillo vale moito. Iso xa o sei. Está seguro? Vostede non sabe como é ter un fillo así. E vostede non sabe o que é ter un pai como a vostede. Tan malo home son. Iso non yo sei. Pero como pai, deixa moito que desexar, que yo digo eu. Por qué? Porque non lle dediquei máis tempo cando morreu súa nai. Tiña máis cousas que facer. Mellor que estar a carón dun fillo o que lle acaba de morrer a persoa que máis quería neste mundo. Pois sí. Por exemplo, construíndolle un futuro. Todo isto que ve é seu. E conseguinllo eu. Algúna vez pensa en alguén máis que non sexa vostede? Todo o tempo. Penso en Rodrigo todo o tempo. Entón, por que non lle di? É o que precisa saber. E non espero outros 13 anos para dicirxo. Ele aínda está en Sant Antonio de Louredo. Pero non a tardar en marchar, Xa ten as maletas feitas. Así que non perda máis tempo. Que a vida é curta e moi traidora, sabe?